Pode ser afirmado que os traballos de Ernesto Guerradacal en favor do galego, portugués e brasileiro como un todo, como única e a mesma lingua, comezaran en 1940. Antes, o axente secreto do Servizo de Investigación Militar da República Española, Ernesto Pérez Guerra, Ernesto Guerradacal, viaxou a Nova York en misión oficial ordenada polo Ministerio para verificar informacións relativas á malversación de fundos angariados para a República. Chegou a Nova York nos meados de xaneiro de 1979 e no escaso tempo que durou a misión desde xaneiro até marzo de 1979 verificou a verdade dos relatorios que afirmaban que apenas unha parte dos fundos angariados públicamente para a axuda do esforzo militar republicano era enviada ao Goberno da República. En setembro de 1979, Xoán Xosé Plá, do Partido Galeguista, queixábase en Barcelona de que a Frente Popular Antifascista Galega, presidida por Ramón Mosteiro, enviara verbas para pagar 1000 pasaxes para evacuar a América as persoas refuxiadas galegas, mas destas non viaxaran máis de 200. A Frente Popular Antifascista Galega fora criada en Nova York, onde residían 10.000 persoas galegas en decembro de 1977, e convidou Castelao para viaxar a Nova York a facer propaganda en favor da República, liberdade dos povos de España e criar a autoorganización galega. Castelao chegou a Nova York en 26 de xullo de 1978. Segundo Emilio González López, en decembro de 1978, Ramón Mosteiro viaxou a Barcelona para se entrevistar con Ernesto Pérez Guerra e que este dirixise o labor de contactar con a Galiza e empurrar a resistencia da nosa terra. E caso de vitoria franquista, como se prevía, continuar o contacto con as forzas de resistencia da terra. Mosteiro da Cal viaxaran xuntos até Nova York. Castelao fundara a Unidade Galega en Nova York para a resistencia das forzas galegas contra a ocupación franquista, apoiado por persoas da Frente Popular Antifascista Galega. Emilio González López afirma estar documentado o relacionamento de Ernesto Guerradacal e Castelao até xuño de 1940, en que este abandonou Nova York. Participaran xuntos para angariar fundos para a República. Nese tempo neoyorquino, Castelao esteve en estreita relación con a delegación do goberno vasco en Nova York, Mano Sota e Aramburu. Margarida Oxelai, muller de Ernesto Guerradacal, que ficara na Cataluña, atravesou a pé a fronteira francesa e conseguiu embarcar no vapor británico King Mary, que se dirixía a Nova York, onde chegou en 1 de abril de 1979. Nese día, como Roosevelt xa recoñecera a Franco, o pasaporte de Margarida non valía e foi internada como indocumentada en Ellis Island, de onde conseguiu sair e se reunir con Ernesto Guerradacal grazas á solidaridade da comunidade xudaica de Nova York. Tiveran que aprender inglés e arranxar emprego. Ernesto traballou como operario na Exposición Universal de Nova York que comezou en 30 de abril de 1979 como un grande acontecimento. Arranxou o recoñecemento dos seus estudos universitarios con a colaboración solidaria de Laura de los Ríos e Isabel García Lorca. Tiveran que sair dos Estados Unidos de América para tornar ingresando como residentes legais. Viaxaran a Cuba, onde Ernesto esteve 2 semanas con Xosé Rubia Barxa antes de poderen regresar aos Estados Unidos de América. Viaxaran ao México, onde se encontraran varias veces con Antonio Ramos, o superior de Ernesto Nusín, que dirixía unha empresa farmacéutica. Nos finais de decembro de 1939, estiveran uns días en Miami, convidados por Juan Ramón Jiménez e Zenobia Camprubí. Fica documentado que utilizaban o apelido da Cal. O casal eran os da Cal. Ernesto comeza a súa actividade docente como profesor adxunto de Lingua e Literatura Española nas aulas de tarde do Brooklyn College, centro da City University de New York. En 25 de outubro de 1989, unha publicación
dese centro denominada Brooklyn College Vanguard aparece unha reportaxe de Dacal con Miguel Pizarro Zambrano, en que os dois denuncian o goberno terrorista de Franco e que perderan a guerra porque a Inglaterra, a França e os Estados Unidos de América non axudaran con armas á República. Ernesto afirma que durante 7 meses esperamos atrás das barricadas das rúas de Madrid pela axuda británica e francesa que nunca chegou. 7 meses medeian entre xullo de 1986 e febreiro de 1987, en que Franco cesou a ofensiva sobre Madrid. Non sabemos se Ernesto combateu na defensa de Madrid desde 6 de novembro de 1986 até febreiro de 1987. Zambrano fora amigo de Lorca, partillara a representación diplomática con Fernando de los Ríos en Washington e salvou o Guernica de Picasso. En agosto de 1940, Ernesto, profesor no Brooklyn College, afirma ter o necesario para viver, por vir na docencia. Tamén como Margarida. Residían en Riverside Drive, perto da Columbia University. Comezara a súa tese de doutoramento acerca de esa de Queirós, orientado por Frederico Donés, na dita universidade. E nela daba cursos durante o verán. Margarida tamén conseguiu emprego como docente na Columbia University no Barnard College. En xullo de 1941, Ernesto afirma que traballa como un bárbaro, particularmente cursos e traduções de portugués, e na súa tese sobre esa de Queirós. En 1941 deixa o Brooklyn College para se integrar como docente no Madison Square College da New York University, onde traballará máis de 2 décadas. A súa actividade pública en Nova York como Ernesto Pérez Dacal está documentada desde xuño de 1979, sobre todo no apoio á República desde Unity Galega, Casa Galicia, onde coincidirá con Emilio González López, Federico Donés, Tomás Navarro e outras persoas do exilio. Está documentada a súa actividade como conferencista, como refuxiado político, exilado, diferentes palestras acerca da música sudamericana e española perante a Music Appreciation Society, onde mesmo cantou. Unha outra en que relata a súa experiencia como integrante das misións pedagóxicas criadas por Fernando de los Ríos que apañaban a música popular da España e Portugal, e aínda outra acerca da importancia do coñecemento do portugués perante as novas relaxoes de mercado en Latinoamérica. É o propio Ernesto que deixou escrito en 1970 a urxente necesidade do estudo portugués nos Estados Unidos de América debido á alianza militar con o Brasil de Getúlio Vargas, e en 1941 que a Modern Language Association cría unha nova sección para o estudo da lingua e a literatura de Portugal, Brasil e a Galiza como un todo. Documentase a súa contribución con artigos ou traballos en revistas profesionais especializadas relacionadas con a lingua portuguesa. En 1944, xunto con Federico Donés, ten unha grande actividade publicada de traballos acerca desa de Queirós e do portugués. Mesmo representaran teatro na Columbia University, Ernesto e Margarida, actores e máis tarefas. Na Zapateira prodixiosa de García Lorca en 1942, Fuente Ovejuna en 1943, o alcalde de Salamea en 1944. Cuanto á actividade clandestina do axente secreto do Servizo de Investigación Militar Ernesto Pérez Dacal, participou durante o ano de 1942 en traballos de intelixencia. Non sabemos se con a Office Strategic Service ou con o exército norteamericano para a Operación Torch, e dentro desta a coñecida como Backbone Plan, de invasión aliada para neutralizar ataques de Franco e Hitler, e aínda a implementación desta
na Operación Banana, introducindo comandos en Málaga, Melilla e Cádiz desde xullo até novembro de 1943, que visaban a derrocada de Franco, cuxo desfecho, en febreiro-marzo de 1944, foi o fusilamento dos combatentes introducidos, a maioría do Partido Comunista, dentre os quais o galego de Lugo, Manuel Losar Feliz, todos integrados na OSS, dirixidos, organizados e armados polo 5º Exército de Mark Clark. No desmantelamento da rede de espións combatentes contra Franco, con 200 persoas presas, achamos que teve máis papel como bufo o incondicional de Franco, embaixador británico Sir Samuel Howard, do que o infiltrado coñecido como Chato. Aínda hoxe, todos eses heróis e mártires da causa contra o nazifranquismo permanecen silenciados pelos sucesivos gobernos dos Estados Unidos de América. Embora houvese máis axentes, até 20 recrutados nos Estados Unidos de América por Donald Downs da OSS, atribúeselle a chefatura da Operación Banana ao catalán Ricard Sicre Sardá. Ernesto Pérez Dacal, en 1944, no City College, participou como instructor nun programa de treinamento de militares norteamericanos a chamos que de preparación para o desembarco en Normandía en xuño de 1944. París é libertado en 25 de agosto. Ricard Sicre foi enviado ao sur da França como axente secreto da OSS para desmantelar a rede de espións nazis que os alemáns deixaran camuflados na súa retirada e conseguiu que algúns traballaran para os aliados como axentes duplos. Do relacionamento de Ernesto Pérez Guerra en Nova York con Castelao en Buenos Aires non temos coñecimento, embora en carta datada en 16 de marzo de 1943, enviada en español desde Buenos Aires a Xosé Antonio Aguirre en Nova York, Castelao outórgalle ao presidente do goberno vasco a voz e a representación do galeguismo e da Galiza. Aguirre era profesor na Columbia University desde 1942 en Nova York. Para alén de Ernesto Pérez Dacal, nos traballos de intelixencia para a derrocada de Franco pelos aliados participaran nacionalistas cataláes, Josep Fontanals, vascos e republicanos. Unha listaxe fora fornecida por Álvarez del Vallo e por Negrín a Donald Downs. Non sabemos o posible relacionamento de Ernesto Pérez Dacal con eles. O que se sabe é que Josep Fontanals, Iota Carner Ribalta e Iota Ventura Sureda foran os asinantes do apelo ás Nacións Unidas do Consello Nacional Catalán rexistrado en 25 de abril de 1945 en San Francisco na conferencia que criou a ONU. Nese apelo, a Galiza e Portugal figuran como unha única nación ibérica, xustamente o pensamento de Ernesto Guerra Dacal, con pasaporte norteamericano desde o 18 de abril de 1945. Outro facto de grande significancia política a salientar foi que os budas, os exilados portugueses no Brasil, Xaime de Morais e Xaime Cortesán, que se consideran lexítimos representantes do Portugal democrático, outorgaran a súa representación a Castelao, presidente do goberno da Galiza no exilio, como o seu portavoz non apenas perante o goberno republicano da España, mas perante a comunidade internacional, e celebraran conmovidos até as lágrimas a chegada de Castelao ao Brasil desde Buenos Aires para continuar viaxe a México con pasaporte brasileiro para asistir á reunión das Cortes Republicanas Españolas en 17 de agosto de 1945. Ernesto Guerra Dacal denunciaba en outubro de 1979 a simpatía e o apoio da Inglaterra a Franco, representada por Sir Samuel Howard en 1976. Na Operación Banana para a derrocada de Franco, Sir Samuel Howard
ten un papel determinante para que fracase. Na conferencia de Potsdam, Churchill, a representar a Inglaterra, confronta con Stalin porque a URSS pretendía a derrocada de Franco. A conferencia acabou en 2 de agosto de 1945 sen acordo nesta questão. En 6 de agosto, bomba atómica sobre Hiroshima. En día 9 sobre Nagasaki. A URSS ficou disuadida da derrocada de Franco e non apenas. As bombas atómicas foran o resultado do proxecto Manhattan, iniciado por suxestión de Einstein en outubro de 1979 con a participación de inúmeras universidades dos Estados Unidos de América e Canadá. Proxecto secreto en que traballaran 130.000 persoas. Resulta difícil non pensar no coñecemento ou participación directa ou indirecta no dito proxecto Manhattan do axente secreto Ernesto Guerra da Cal.